O 22 de decembro celebrará seu sorteo da Lotería de Nadal e as ventas aumentaron nas administracións galegas. Nadie quere quedar sen o seu décimo. A ilusión nunca se perde ou non debería perderse e como o gordo reparte millóns, os españoles probaremos sorte un ano máis a ver onde cae. A venta de lotería segue ásil na comarca. Prácticamente a maioría dos cidadáns a mercaron algún boleto, cando non varios. Comprobamos como transcurren as ventas na Administración de Lotería a La Fortuna 3 en Ribeira. Bueno, pues este ano, desde que, como todos os anos, salo o anuncio da, da Lotería de Navidad, cando empeza a remontar aquí o que é a venta de, de Navidad, cando a xente se anima, empeza a montar a collera e comprar números. Os turistas xa non mercan tantos boletos para levar a súa terra, tampouco repuntan as ventas en internet. A Lotería do Nadal queda entre a na súa maior parte. Os clientes de sempre son os que continúan mercando na administración da cidade. Bueno, por internet está funcionando, pero bueno, non sé a día de hoxe o que máis está facendo é aquí, vendendo aquí, a xente de aquí. Por internet sale pouco, números en concretos, pero bueno, o que máis é aquí. Si, sí, de todo a vida, sí, de toda a vida, como se pode decir. Os turistas se levaron, pero xa non era, xa non é como outros anos en que se levaban 50 décimos, 5 series, ora levan 5 décimos e un billete todo máis. En comparación co pasado ano, as ventas van a mellor ritmo. Cada español gastará unha media de 63 con 80 euros en comprar décimos para o sorteo extraordinario da Lotería de Nadal do 22 de decembro. Un con 0,8 euros máis que en 2015, segundo cifras de consignación por habitante da Sociedade Estatal de Loterías e Apostas do Estado. Entre 3 e entre 40 e 100 euros suelen levar, entre 3 e 5 décimos. E así o comprobamos na rúa. Pois sí, che podiu gastar o cantos décimos 100 Ah, bon, tota 80 €. 80 euros Si. E sí. quantos décimos ou canto se pode gastar? 2. 2 décimos. Si, sí, suelo facelo. E cantos décimos se comprar? Bueno, depende. Canto Aproximadamente no, 4 ou 5 décimos solo. Pouca cousa. Si eu compro, si, pa sacarme sí. toca. Es un malo. ¿Y cuánto se suele gastar? Eu, un sei, 100 euros, por lo menos. Se máis non. En Ribeira, un dos números máis demandados é o do Código Postal da Cidade, o 15.960, que venden nesta Administración da Rúa de Galicia. A máis disto, buscanse as terminacións en 7, 5 e 9. O que máis está gustando é o 15.960, que é o Código Postal daqui, que todos os anos a xente se anima a elevalo, e despois 7, 5 e 9. Cada quen ten as súas preferencias moitas veces deixa ao azar para ver se a sorte cae. O que salga, o que salga. Non, non, o que uno e Todos están dentro do bombo. Suelo escoller eh, o meu número favorito. A Lotería de Nadal 2016 repartirá 4 millóns de euros da serie completa, 400.000 euros o décimo do primeiro premio, 1.250.000 ao segundo, un terceiro premio de 500.000 e dous cuartos premios de 200.000 cada un, oito premios de 60.000 euros e 1.794 premios de 1.000 euros en concepto de pedrea. Hai que tener en conta os décimos con números anteriores ou posteriores aos premiados, centenas e dúas últimas cifras de outros tantos cupóns.